Azar eu vou é unha das cancións que falan evidentemente do Monbús Obradoiro, falan do que se vive en cada encontro en casa na Caldeira, no multiusos Fontes do Sal. Por exemplo, sin ir máis lonxe, na xornada de onte, coutra nova vitoria. Esa racha fabulosa do Monbús Obradoiro. Estades escoitando a Ruxe, hai pouco tempo que estivo aquí Vituco para falar pois desa longa trayectoria, banda mítica, imprescindible, clásica do rock galego, banda picheleira. Esa gaita que se soma. Azar eu vou. Porque hai un concurso que acaba de poñer en marcha o Club Santiagués, o Monbús Obradoiro. Teño aquí no meu estudio o meu copiloto en todas as xornadas na Caldeira, é o responsable de marketing, director de marketing do Monbús Obradoiro. Andrés Bustelo, moi bo día. Bos días, Álvaro. Hoxe ves o meu terreo ti. Bueno, espero sentirme na mesma casa que cando ti estás ali. Creo que todo o mundo se sente como contigo como na casa en Sar. Bueno, antes de nada, estamos en racha. O Monbús Obradoiro non perde dende os últimos 10, 11 se contamos ese tempo engadido que hubo que xogar. Como ve, Andrés, a situación do clube antes de entrar con himnos, saudar a Vituco e todo isto? Bueno, hombre, para nós é un momento ilusionante, non? Sabemos que este ano era un ano complicado porque baixar de categoría pois despois de moitos anos en ACB pois non era fácil. E creo que ahora, pois, o equipo, esa racha non é que sea solamente unha racha, sino que ese espírito de victoria, creo que ese ánimo que está transmitindo. E creo que é unha cousa importante, ¿no? Sobre todo que as rachas se manteñan e sobre todo pensar que agora vai a vir a parte máis importante da tempada, que vai a ser os playoffs, e esperemos que a Final Four. Bueno, o que resta, que cantos partidos quedan? Un na casa, que o 3 de maio. Na casa o 3 de maio, domingo que temos un partido complexo en Fuenlabrada, e despois temos o último desplazamento tamén a Burgos, o Benres, creo que o Benres. Quedan 3 partidazos, sí, 3 partidazos complexos. Por certo, para Fuenlabrada o domingo 7 da tarde hai unha iniciativa para animar a que os siareiros se acheguen, non? Bueno, creo que é importante que, ademais, creo que algo representativo que todo o mundo se queda sorprendido cando van os siareiros de Sar afora, no? Que é ese ánimo incondicional que dan minuto a minuto, segundo a segundo ao equipo, e creo que eso é importante para nós tamén o domingo en Fuenlabrada, porque é un partido importantísimo, un rival directo seguramente en playoff, e, bueno, esperemos que en playoff, por suposto, no? Desde logo que ese apoio incondicional que todo o mundo dá na casa e fora da casa creo que é fundamental, e que tanto os xogadores e o corpo técnico, pois os que son novos sorpréndense tamén sobre ese apoio na casa e fora da casa. A afección que tamén ten un punto, é o sexto xogador, forma parte, pois eso, de empurrar, non? De sentirse que están tamén xogando. Tamén é un chamamento que fai o clube á afección, aos grupos, aos artistas que lles apeteza configurar un himno. Arce Perroviejo xa fixo pois tamén un tema dedicado ao Obradoiro, Ruxe, tamén outro tema, bueno, pues, se fixo un chamamento ao conxunto da cidadanía para configurar un himno. Contame. Bueno, creo que coido que é algo que é interesante, no? Desde logo que hai unha cousa que nos gustaría, desde logo, primeiro puntualizar, no? Sí. A xente que non confunda ter un himno co miudiño. Para nós o miudiño é a alma que ten Sar xusto antes do inicio, e que é un momento insustituible, que nunca se pode cambiar e non se pode cambiar. Nunca, porque é así, ese lume que acende a caldeira xusto antes dos partidos, no? Pero tamén pensamos que, como hai en outros moitos sitios, no? Pois a min gustame, pois quedei impresionado a primeira e única vez que estuve en Liverpool, e podes ver cando a xente está todo partido co We Never Walk Alone, You'll Never Walk Alone, ou, por exemplo, na ACB, cando ves como clubes como en Málaga, pois a afeición tamén pois ten ese himno que durante determinados momentos do partido pois tamén axuda a apoiar, no? Bueno, é algo que para nós pois
creemos que é algo que era interesante. Bueno, hai xente que cando abrimos o concurso pois xa nos dixo que no seu momento que había un himno que por algún motivo nós non tiñamos coñecemento del tampouco, non? E non sei por que se perdeu, que creo que é algo importante, non? Que é parte das culturas das entidades tamén, non? Esas cousas que debían de perdurar no tempo, e que para nós, digamos que non somos ninguén para impoñer nada, todo o contrario, non? Por eso que cando falamos con moita xente, o primeiro que, sobre todo, pois, ora con Bituco, no? Que creo que para min é agradecerlle esa... Nos está escoitando, se vai a haber agradecemento, imos saudalo, que leva tempo aí agardando. Pois... Bituco, moi bons días. Hola, moi bo día, Álvaro, Andrés, que tal? Moi bo día. Empezábamos agradecementos, pois xa queda saudado. Conta, Andrés. No, bueno, eu xa che digo, con Bituco, por suposto que cando lle comentamos o proxecto que tiñamos, que era eso, pois o lanzamento de como facer que a xente se animara a participar con nós e a montar un himno, o primeiro que les dixeron pois foi un sí incondicional, no? E que dixeron que encantados de participar e que fora pois como esa pequena brizna que arranca o lume, no? Pois para nós é importantísimo, no? Que xa che digo, pois para nós é un tema de unha banda, gustounos Ruxe porque é unha banda local tamén, no? Sí. Co todo o que significa para Santiago. E bueno, e aparte hai outra cousa, no? Que eles tamén teñen un momento determinante en Balaídos tamén, no? Cando pois que a súa canción é cando mencionan a Fauteza, pois en Vigo, pois parece mentira, pero unha banda de Santiago tan tradicional como eles, pois que teña ese gran momento en Balaídos tamén, no? Que é importante, creo. Bituco, bo día. Hola, moi boa. Bo día. Este é o agradecemento do club, é como que tiña que pasar, non? Que unha banda picheleira, lonxeva, o Monbús Obradoiro, todo queda na casa, e así nace Eu Vou Basar, non? Claro, mira, para nós non era facer un himno exactamente, para nós era tamén facer unha canción que ao mellor serva, falámoslo con Andrés, está aí, non, que serva un pouco de, non sei, para prender un lume, para que outras bandas, outros artistas, xente de Compostela, que fagan cancións que de alguna maneira pois representen un pouco o que sentimos moitas e moitos, non, co clube de baloncesto da cidade, non? Entón, máis que ter a responsabilidade, que nos parecería unha cousa, joder, nós non estamos capacitados para facer un himno, sabes? Eso ten que decidirlo a xente, non? A xente que ten que recolla moitas cancións, entre todos seguro que sai unha que vai a ser fantástica, que vai a pois a representarnos ben a todos, que é unha cousa moi moi compleja. Para nós foi facelo con moito amor, Álvaro, Andrés, sabédelo, non? Foi facer unha canción dende o cariño, dende o amor ao barrio de Sar tamén. Nós somos do Obradoiro de Bill Collins, do Obradoiro de Aldrei, do Obradoiro de Juane, cadrounos, non? Naquele momento que éramos chavales, cando se xogaban nas brañas no vello pabillón, non sei, para nós significa moito a canción, significa moito Obradoiro, significa moito Sar. En ese sentimento, pois hai unha letra, Bituco, para aqueles que aínda non a escoitaron, aínda que xa estreamos, onte colgábamos tamén a canción para que lle fagan clic, para que a escoiten e para que a interpreten, un pouco ese sentimento da afección, non? O Monbús Obradoiro, nesta actualidade, o Obradoiro Cup no seu conxunto, sen a afección, sen ese apoiarnos vos en os malos momentos, pois non sería o Monbús Obradoiro do presente, non? Eu creo que casi todo Compostela ten unha historia de amor. A nosa é unha historia de amor total, como as boas historias de amor, con momentos de estar moi apegados e momentos tamén de certo distanciamento co baloncesto por cousas da vida, pero o que sí que é certo é que calqueira que vai a un partido a Caldeira, o que vai a sair emocionado. Non, eu creo que a emoción é o que mellor define o que pasa ali dentro. Xa trascendendo do que é o propio deporte, do que é o propio baloncesto, que ao final é o motivo principal, pero realmente a emoción, o xuntarnos ali a cantar o miudiño antes de que comece o partido, eu que sei, hai que vivilo, e de feito a xente que ven de fora, Andrés sabe, e ti sabe do mellor que a min, cando veñen aficións de fora, quedan absolutamente pasmadas, enamoradas do
do SAR do Obradoiro de Compostela. É verdade o que di Vituco, non? Hai un protocolo, ese miudiño insustituible que é o momento de prender, non? De aí, aquí comeza todo ata o final do encontro, non? Sí, home, desde logo que é algo que para min cando definimos como alma é esa parte que temos tamén, non? É unha parte espiritual que ademais vemos que todo o mundo, ese momento de conseguir que todo o mundo se levante as bufandas, se poña a cantar, creo que é algo único, ¿no? Creo que en ese sentido, pois, durante moitos anos que SAR si algo tuvo, que tamén foi nominada como das mellores aficións en ACB, pois, e iso creo que todavía moita xente lle sorprende cando estando en primeira FEP, que non é unha categoría fácil, pois ve un estadio ve un multiusos prácticamente cheo, a xente, os iareiros aí empuxando todo o momento, e que sabemos que nos momentos bons, pois, pásano ben, e nos momentos malos son os que realmente tamén che dan ese espírito de empuxe, no? Tío, dixeches ben e todo o mundo, generalmente lle chamamos así, no? Esa parte de sexto xogador que é inolvidable, que de outra maneira sería imposible, no? E desde logo que nos gusta ter un SAR encendido en ese sentido, no? Esa caldeira que ademais creo que si algo ten de bo, creo que eu nos 15 anos que levo primeiro como abonado do Obradoiro, agora obviamente traballando ali, un lugar donde basicamente é un sitio de reunión de familias, de amigos, donde todo o mundo vai a pasar un momento de ledicia, pois, e donde pois a veces intentas facer as cousas que che poden salir mellor ou peor, e sabemos que sempre ao final o que marca o punto de inflexión é o resultado, é o xogo dos nosos xogadores, no? Pero creo que todo é un conxunto, no? É unha tarde de sábado, unha tarde como onte, unha tarde de martes, que realmente xuntas a 4.000 e pico de personas aí, sí. E que realmente o pasan ben, no? Que ás 8:30 da tarde rapaces cos seus pais, cos seus avós. E vamos, creo que por eso xornada tras xornada a xente volve a estar sempre emocionada, e este ano creo que agora en estes intres con moita máis emoción todavía, ¿no? Vituco, xa para rematar contigo, podemos confirmar que na volta do Monbus Obradoiro ACB contaremos nesa festa con Ruxe? Home, vamos, contade con nós, polo menos para tomar para celebrarlo con vos, tomar ali unhas augas, e por o que faga falta. Para nós é unha honra, vale, estar no medio desta iniciativa, estar no medio de algún xeito, non, da familia do Obradoiro. A nosa intención, xa vos dicimos, animar a outras bandas, a xente que ten moito talento, xente nova, que faga algo que realmente nos emocione, e seguro que vai ser así, e tamén agradecerlle a Andrés tamén, non, esa ansia, non, de tamén querer meter a cidade, a parte cultural e a parte musical de Compostela, pois tamén dentro da familia do Obradoiro, que xa sabemos que estamos, pero tamén está ben que chamen por nós algunhas veces. Pois queda dita esa reflexión, ese agradecemento mutuo. Graciñas, Vituco, unha aperta. Unha aperta moi grande aos dous, que vai todo moi ben. Igualmente, pois Vituco Neira, un dos grandes da música, do rock en Galicia, banda picheleira, imprescindible, con moitos himnos, entre eles esa canción dedicada a Hugo Basar que escoitaremos xusto finalizar de forma enteira para que os nosos ointes a escoiten. O apuntaba ben, o Monbus Obradoiro quere contaxiar a todo o conxunto da cidadanía, vai haber un meet and greet agora próximamente en el Corte Inglés cos máis novos, está presente en doación de sangue, en actividades sociais, sen ánimo de lucro, actividades de todo tipo, e tamén no ámbito cultural este un chamamento, non? As bandas, os grupos, os artistas para que tamén se apeguen aínda máis, non, o clube. Bueno, hombre, desde logo, non? Eu creo que os clubes deportivos generalmente tamén representamos as cidades, non? E creo que en Santiago, pois, xunto co Compostela, somos os equipos de referencia. E desde logo que para nós chegar á cidadanía, chegar a todas as partes, creo que dentro da nosa parte de responsabilidade social corporativa é moi importante, no? As accións sociais que facemos con moitas asociacións, a parte pois con clubes deportivos, en partes accións medioambientales tamén, e desde logo que non podemos olvidarnos da culturalidade e da multiculturalidade de Santiago de Compostela, e en ese sentido, por suposto, no? O ano pasado traballamos ca Escola do Rock tamén, que nos axudaron bastante.
este ano pois a gran axuda que ese momento que creo foi impresionante, que a xente non esperaba, con Pablo Arce cando veu o primeiro día, e outro día pois cando medio presentou esa canción que fixo para o Obradoiro, bueno, non fixo para o Obradoiro, que é unha canción de Pablo Arce, pero que representa tamén esa parte inspirada no Obradoiro. E que para nós, desde logo, que son esas cousas que che gustan, ¿no? Creo que os clubs tamén non só son vender camisetas, sino tamén vender emocións, porque non, pois que a xente pois teña pois en algún momento ese seu momento tamén. E sabemos que hai unha cousa que a mellor temos que variar, sabemos que as bases puxémolas porque a xente que non pense que puxemos as bases por un motivo tal, as bases puxémolas as de tempo, sobre todo porque queríamos chegar con algo, a ver si a afeición chegamos con algo para o playoff e poder tamén seguir quentando. Sabemos que a xente estamos super contentos cos xereiros, como apoian minuto a minuto. Desde logo tamén creo que hai que facer unha mención especial pois en eses momentos tamén que ten o noso speaker para inspiralos a todos eles, e creo que se fai unha comunión única, que a parte tamén bonita, onde a afición, speaker e os xogadores pois levan adiante pois ese evento deportivo que para moitos desde logo é o seu momento na semana, no? Ir a ver o Obradoiro tamén, e para nós desde logo que é importante os que traballamos ali, que a xente marche contenta e que volve con ganas, e desde logo en este momento, neste intre, poñer o foco en tres letras singulares que son ACB, ¿no? Que para nós son importantes. Nesa festa de celebración vai estar Ruxe, xa confirmado, parece ser. Nesa, ojalá teñamos esa festa, e non só Ruxe, ojalá aí eso pode ser un palco aberto a todo o mundo que queira participar. Igual que o quixemos facer na última fanzón, pero o tema da chuvia, e tiñamos 3 bandas de Santiago, 3 bandas do USC, e desde logo que a noso que máis nos doe tamén é pois poder ter que cancelar esas cousas por condicións medioambientais, no? Digamos polo tema da chuvia, pero todo o contrario. Para nós esperemos que tamén en épocas de playoff fagamos algo pois para que a afición chegue a estar contenta e que a Caldeira sea eso, haya máis lume que nunca, e que vayamos a ese momento de Final Four. En que momento estamos? Interesante. Andrés Bustelo, graciñas, de verdade. Agradecer a Andrés, a todo o clube que pensara en min para esas tarefas de speaker, de comunión, de poñer uns temas musicais e demais, e sobre todo o seu director xeral, pero a Andrés, que é o que máis apegado teño permanentemente e que me custodia, e que nos primeiros encontros estivo segundo a segundo cantándome todo esa escaleta, ese partido escaletado, e Andrés, graciñas, tamén. No, bueno, por esa parte. Isto que che fagan ruborizar públicamente. Que che fagan ruborizar non é fácil, pero home, gracias. Gracias en nome de todo o Monbus Obradoiro, por suposto, no? Que para nós é importante que todo sea unha comunión única, no? Pois temos que rematar con ese berro. O-B-R-A. Todos xuntos, obra. Graciñas, Andrés. Moitas gracias, ti, Álvaro.